Tras un longo proceso de negociación, o Executivo de Boiro conseguía sacar adiante a proposta de modificación da RPT co apoio maioritario dos traballadores. Quero recalcar que este traballo foi gracias ás reunións mantidas cos traballadores. Reunínme directamente con cada departamento deste Concello para escoitar as súas demandas, para escoitar como se traballaba de primeira man, para que esas fichas nas que se reflexa a súa actividade diaria quedara ben reflexada ou da mellor maneira posible. E gracias a esas reunións se mellorou o documento que había, tanto económica como nas funcións que habíamos feito hasta ese momento. O documento contempla a actualización de funcións con respecto á anterior relación datada en 2006 e un incremento salarial para todos os empregados municipais que suporá un investimento de máis d'1 millón de euros. Falando dunha relación de postos de traballo do ano 2006, anterior á entrada en vigor do Estatuto Básico do Empregado Público, donde se implementou nestos anos a Administración Electrónica, o Esquema Nacional de Seguridade, legislación sobre protección de datos e, os concellos fomos asumindo e metendo aplicacións de xestión administrativa. O que se fai con esta RPT é adaptar toda esa legislación ás relacións de postos de traballos e, como dicía ela, facer cada ficha de cada un dos postos e actualizalos e ver as funcións que teñen que facer cada dun deles. Nesa relación de postos de traballo se mira o número de efectivos, o organigrama, os requisitos das funcións e se as retribucións son adecuadas a esas funcións que fai cada un dos traballadores. Como consecuencia desta nova RPT, hai unha evolución normativa e o que se vai traducir nun incremento de funcións por parte do persoal, tamén a necesidade de novas competencias que teñen que adaptarse aos novos traballadores, e todo iso vai facer énfasis na mellora da atención cidadá, como non podía ser doutra maneira, non? Tras a aprobación inicial do documento, ábrese un período de exposición pública para a presentación de alegacións. No caso de non recibir ningunha, quedará aprobado definitivamente no prazo dun mes.